ordinario do mes de agosto que, bueno, por un erro, pois non foi convocado no tempo e forma e, por tanto, bueno, pois, como pleno de ordinario de agosto estamos celebrando 4 días despois do que tiñamos que ter celebrado o 2 de setembro. Os puntos da orden do día, bueno, teñen vostedes a convocatoria. En primeiro lugar, a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Temos dúas actas do 27 de xuño, do pleno 27 de xuño e do pleno do 17 de xullo. Non sei se teñen algunha cuestión que indicar. Bueno, pois, se les parece, votámolas en conxunto xa, votos a favor da aprobación destas actas. Apróbanse por unanimidade. Ben, o segundo punto, dar conta da aprobación da liquidación do orzamento 2023. Non ten, digamos, non há lugar a debates, intervencións, simplemente dar conta da liquidación que se asinou, bueno, pois hai unhas semanas, a liquidación do orzamento 2023. O terceiro punto, expediente 503/2024, solicitude do Plan Provincial de Cooperación, bueno, e a aprobación do POS adicional 2 2024. Bueno, como ben saben, o Concello de Outes conta con unha serie de recursos procedentes dos fondos da Deputación, dedicados ao denominado Plan de Obras e Servizos, onde se soe incluir unha serie de actuacións, tanto en investimento como tamén un gasto corrente para financiar servizos básicos que presta o Concello. No seu momento xa se aprobou un plan, digamos, ordinario, por así dicirlo, con tamén un plan complementario, e agora o que se vai a facer é aprobar, digamos, unha última parte que vamos a dedicar fundamentalmente a gasto corrente. Estamos falando de algo máis de 100.000 euros. Entendemos que é necesario dedicalos a gasto corrente para financiar servizos básicos, posto que, estamos vendo que nos últimos exercicios se produciu un carecemento importante de determinados servizos, aparte de ter servizos novos que antes non tiñamos, e, por tanto, é necesario dedicar unha parte deses fondos. En total, o Concello de Outes ten máis de 800.000 euros de fondos, digamos, do Plan de Obras e Servizos, e vamos a dedicar nesta última parte algo máis de 100.000 a gastos correntes. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Ben, unha vez máis vemos como este goberno destina uns cartos do Plan de Obras e Servicios provincial que a Deputación distribúe entre os concellos da provincia a gasto corrente. Neste caso, como ben dixo, 100.614,14 euros. Iso quere dicir que estes cartos, que podrían ser destinados a obras e servicios necesarios para o benestar dos veciños de Outes, como poderían ser os accesos ás aldeas, melloras de vías, ampliación da rede de saneamento, etc., agora resulta que poderán ser gastados en conceptos que deberían ser asumidos polo propio orzamento municipal. Se vostedes foran quen de levar unha orden de contención no gasto e tiveran uns orzamentos realistas. Dicimos realistas porque fai 4 meses aprobaron vostedes aquí un orzamento por ano 2024 no que en teoría estaban equilibrados os gastos cos ingresos, sen contar con esta achega. Debido a esta circunstancia, entendíamos que nesta ocasión estes cartos poderían ir destinados a investimentos ou servicios, algo que vemos que non vai suceder. E por iso adiantamos que imos votar en contra. Nada máis. Non sei se queren dicir algo. Bueno, nós simplemente reafirmarnos no que comentamos, non? O Plan de Obras e Servizos, un plan, digamos, de apoio e soporte fundamental, importante, que ten a Deputación para os concellos,
non o facemos nós solos, o Concello de Outes, non? Fano multitud de concellos, eu diría que prácticamente todos dedicaron a parte deses fondos a gasto corrente. E di vostede, bueno, os veciños de Outes van a perder ou non van a ter determinado tipo de actuacións, pero si van a ter servizos que é necesario financiar. E os recursos que ten o Concello pola vía dos ingresos ordinarios son os que son. E como dicía antes, bueno, pois hai servizos novos que antes non se prestaban, agora xestionamos unha edar que antes non xestionábamos porque non funcionaba, e iso custa cartos. E son servizos básicos que antes non tiñamos e agora temos. E pois hai outros, efectivamente, que cos ingresos ordinarios en este momento, bueno, pois costanos cos ingresos vía, digamos, os ingresos tributarios, non? Pois costanos financiar. E estes recursos son, bueno, pois, os recursos cos que contan todos os concellos e facemos uso dos mesmos como calquera outro concello para prestar de forma adecuada servizos básicos para os veciños de Outes. Non sei se quere comentar algo máis ou... Vale. Bueno, pois se lles parece entón, vamos a proceder a votar a proposta que, como decíamos antes, destina estes 100.614,14 euros a gasto corrente. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, pois apróbase cos votos a favor dos grupos de goberno e os votos en contra do Partido Popular, do Grupo Popular. O cuarto punto é a aprobación do calendario de festivos locais. Vostedes a coñecen a proposta, posto que foi xa debatida, xa tratada na comisión. Estou na buscando ahora, pero bueno, creo que non é moi complicado acordarse de memoria. A proposta que facemos é o mércores de cinza, que cadra o 5 de marzo este ano, e a San Campio, para ano estamos falando do ano 2025, non este ano, xa pasou, que é o 29 de setembro, como sempre. Entón, esta é a proposta que facemos dentro do grupo de goberno. Ten a palabra... Sí, bueno, neste punto non temos nada que comentar. Bueno, pois entón procedemos a votar. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben. Pois eu teño aquí. Perdón. Non temos ninguna moción de urxencia. Entón vamos directamente aos rogos e preguntas. Tiñamos unha pregunta do pleno anterior porque, bueno, por diversos motivos que quedara sen contestar. Entón, non sei se teñen vostede apuntada a pregunta, se non pode, pois se quere, pode proceder a lela. Sí, a pregunta do pleno anterior, do 27 de xuño, era a seguinte. No pleno ordinario do mes de febreiro do ano 2021 fíxose unha pregunta ao Goberno sobre a retirada da protección dos contenedores da estrada AC-196 ao seu paso pola Ponte Nafonso. Contestáronos que foi retirada debido a que non pediran os correspondentes permisos para a súa instalación a ASI e que estaban estudando outra localización para instalala de novo. No pleno do mes de xuño do ano 2021, como non nos constaba que lle deran solución ao asunto, volvemos preguntar. Ante a nosa pregunta, o señor alcalde, o señor González, respondeu que aínda estaban vendo que decisión tomar, xa que non queremos poñelos nun lugar que ao mellor máis adiante habería que facer obras. Polo tanto, estamos niso e agardamos decidir pronto onde se sitúan. A día de hoxe, a nosa pregunta é a seguinte. Acabaron de estudar o tema e levouse a cabo a reposición da protección, de ser así, onde se colocou. Tampouco vemos que estean colocados todos os valados que se adquiriron co financiamento do Fondo de Compensación Ambiental do ano 2021, dos que o señor alcalde dixo que serían colocados en 5 ubicacións, pero non vemos nin os de San Aurente, na zona do Brenzo, nin o do entorno da igrexa de Outes. Cal é a situación deses valados que faltan por colocar? Vai responder a esta pregunta a Concellera de Obras, don Alba Quintero. O valado que foi retirado da Ponte Nafonso está colocado en Brión de Arriba.
O valado da parroquia de Santo Ourente foi colocado xa no seu día na zona do Brenzo, e o de Outes é o único que falta por colocar na súa ubicación. Pasamos á seguinte pregunta, ou quere vostede? Sí? Sí. Bueno, a seguinte pregunta non. As preguntas ordinarias que vostede presentaron, digamos, para este pleno. Ten a palabra que nos vai a realizar, por favor. Ben, a primeira pregunta é: o último fin de semana do pasado mes de xuño celebrouse a segunda edición da Feira Náutica do Freixo, e a nosa pregunta é: cal foi o custe total da organización e realización da segunda Feira Náutica do Freixo? Bueno, o custe total desta actuación, que ten financiamento por parte do Grupo de Acción Local Pesqueira, por parte dos fondos europeos destinados justamente a, digamos, posta en valor do patrimonio mariñeiro e a promoción de actividades pesqueiras, non? O custe total é de 68.212 euros, salvo erro noso, sen contar, evidentemente, bueno, pues, a dedicación do persoal propio, non? Que para a organización destes eventos. Desto, pois, deste montante, a subvención que nos otorgou o GALP no seu día foi de 54.751 euros. Sí, a seguinte pregunta ou... A segunda pregunta: cales son os conceptos detallados dos seguintes contratos menores? Servizo de comunicación e publicidade, importe 10.890 euros. Servizo show cooking, importe 4.500 euros. Instalación de carpas e casetas na Feira Náutica Freixo 2024, importe 14.798,30 euros. Dinamización cultural e musical Feira Náutica do Freixo por un importe de 18.029 euros. Servicio de divulgación de embarcacións tradicionais por un importe de 15.000 euros. Todos eles relativos á celebración da Feira Náutica do Freixo 2024, os cales suman un total de 63.217,30 euros. Ben, bueno, vou ir detallando un por un. Estos, digamos, foron os grandes apartados do proxecto que se presentou de Feira Náutica pois, ao GALP. Servicio de comunicación e publicidade. Bueno, este incluiu todas as labores, digamos, de publicidade, de xestión de redes sociais, adaptación, deseño, cartelería, elaboración da web e xestión da web con inscripción para actividades e o material audiovisual que se elaborou para a feira. Eso en canto ao primeiro dos contratos, teñen contratos todos. En canto ao show cooking, bueno, pois foi un show cooking con platos feitos en base, teño que dicir que iba a ser en base a berberechos, pero non puido ser, polos motivos que todos sabemos, foi en base a produtos do mar, tamén da zona, unha degustación para 250 persoas. A máis un show cooking, bueno, pois, o que implica demostra de como se cociñan determinados produtos, etc. En canto á instalación de carpas e casetas na Feira Náutica, pois os ítems, digamos, deste servizo foi aluguer, montaxe e desmontaxe de carpa con tarima en moquetada de 250 metros cuadrados, alugueiro, montaxe e desmontaxe de 3 págodas, que eu entendo que é a palabra galega para jaimas, de 3x3, alugueiro, montaxe e desmontaxe de 10 casetas de madeira de 2x2 e alugueiro, montaxe e desmontaxe de 8 págodas de 3x3. En canto a servizo de dinamización cultural e musical Feira Náutica do Freixo, en este caso temos a programación e produción, digamos, das actividades culturais e musicais, a selección de actuacións musicais para a feira, negociación cos artistas, contratación de bandas, anticipo de pagos, coordinación presencial da parte musical, o catering de camarins, sonorización e luces, o backline, cachés dos grupos. Os grupos foron Matt Martin Trio, Catusa Salón, Habana Café Son, Monouros de OP e Habanoia, e unha actuación non dun grupo, senón dun contacontos que é Kiko Cadaval.
E, finalmente, a actividade que desenvolveu, neste caso, Culturmar, que é a de Servicio de Divulgación e Embarcacións Tradicionais, bueno, pois ten unha parte, digamos, de organización de actividades en terra, con exposicións de mariña seca, con varios barcos, con obradoiro de carpintería de Ribeira, e logo tamén actividades no mar, que son a chega de varios barcos, foron máis dos que aparecían aquí, que eran 5 inicialmente, creo que foron 12, de pequenas lora, a máis 3 barcos de grandes lora, que incluía, ademais, dentro deste apartado, 4 viaxes no Joaquín Vieta para os que se apuntaran para esta actividade, que tamén sufragaba Culturmar. E estes foron os conceptos detallados dos servizos que se contrataron para esta actividade, repito, financiada polo Galp, un 80%. Se ten vostede algo que comentar ou seguinte pregunta, entón. Ben, o día 1 de xuño do ano 2022 anunciábase na Voz de Galicia Outes contará con unha vivienda para alquiler social en a antiga escola de O Bosque. Cando teñen previsto poñer en funcionamento estas instalacións? Bueno, pois basicamente cando pasen dúas cousas, non? Quero dicirse antes de nada que somos conscientes de que da tardanza nos gustaría que xa estivera, non? É certo que este anuncio foi cando recibimos a subvención para iniciar as obras, non? Desta vivenda para alugueiro social. Cando vamos a ter en funcionamento estas instalacións? Primeiro, cando teñamos a ordenanza reguladora aprobada, en vigor, que, bueno, a idea é traelo, pois, non o próximo pleno, o seguinte, a ver se o pleno ordinario de outubro esa ordenanza. En segundo lugar, tamén cando tiñamos o equipamento da vivenda, non? O mobiliario adquirido para poñer en funcionamento, posto que a obra non incluía esta partida. Nada máis. A cuarta pregunta. Sí. Ben, na cuarta pregunta di que no que vai de ano houve 4 eventos nos cales 2 deles se quitou o concurso a instalación da polbeira, en outros 2 non se xestionou do mesmo modo. Entonces queríamos saber cal é o criterio que siguen vostedes para quitar a concurso a polbeira ou para non facelo. O criterio é variable. O criterio é variable. Por qué? Bueno, pois porque depende de varios factores, pero sobre todo do grado de consolidación do evento que queremos organizar, que organizamos, para o que traemos a pulpeira. Hoxe en día as pulpeiras son, en moitos casos, un atractivo en si mesmo, e se o evento que organizamos pois non está aínda consolidado, bueno, pois sacalo ao concurso implica que non vai vir ninguna pulpeira, non? Eso, por exemplo, na Feira Náutica do Freixo foi o que se valorou. Bueno, pois porque as empresas, evidentemente, van ali onde entenden que teñen máis oportunidades de negocio, e se non conocen aínda, digamos, o evento, ou non é tan coñecido, na que a Feira Náutica era a segunda vez que se facía, bueno, pois temos, ou podemos ter, o problema de que nos quedamos sen polbeira. Bueno, pois eses son os motivos, non? Non sei se teñen vostedes algunha outra pregunta que non oral. Rogos por escrito non había, entón vai facer vostede as preguntas orais, sí, por favor, que van ser contestadas no vindeiro pleno, evidentemente. Moi ben. Pois estamos finalizando un pleno convocado como ordinario, pero celebrado fora da orde establecida no pleno de organización deste mandato. Esta circunstancia fai que teñamos dúbidas razoables sobre a súa validez legal e, subsidiariamente, da validez dos acordos tomados no mesmo, xa que a data e hora da celebración dos plenos ordinarios está estrictamente delimitada polos acordos tomados no pleno de organización. En este caso, nin a convocatoria nin a data de celebración se ciñen ao acordado, nin tampouco houbo consenso algún da corporación para facer variacións ao respecto. Corporación da que tamén formamos parte, aínda que
vostedes a miúdo se esquecen dese asunto. A nosa pregunta é a seguinte: mantén o Goberno a súa postura de que esta sesión plenaria está correctamente convocada como se fora un pleno ordinario, gozando así da requerida validez? Nada máis. A ver, eu voulle contestar agora facendo digamos, unha excepción, porque non teria por que contestarlle, non? Mantémolo, nós entendemos que sí que é perfectamente válido, o que sí que lle vou a corrixir é unha cousa, vale? Eu teño que dicilo, eu falei co seu portavoz que está aquí para indicarlle que pasara, que houbera este problema e que podíamos facer, se lles parecía adecuado, o pleno xoves. Iso foi o mércores pola mañán, iso é así. Entón, bueno, eu non recibín ninguna, digamos, indicación para dicirme sí ou non, simplemente se me indicou que fixéramos como entendíamos, que non que entendíades, vamos, de forma absolutamente razonable, que ustedes entendían que non era unha cousa que estaba mal feita, que etcétera, etcétera, pero a nosa intención era acordar unha data. Bueno, pois non foi posible, entón fixémolo entendendo que a legalidade nos ampara para, digamos, facelo agora, cumplindo, digamos, os prazos legais para convocalo, e convocámolo o propio mércores, 48 horas, digamos, hábiles despois, pois facémolo pleno. Iso é o que lle podo dicir. Ben, efectivamente, vostede acaba de decir, non tiñan o consenso da corporación. Evidentemente, o pleno está convocado cos 2 días hábiles no medio, pero nos entendemos que un pleno ordinario que non se celebra o día que está marcado no pleno de organización do mandato, que require de outras circunstancias para que sexa ordinario. En este caso, nos temos dúbidas, tamén nos asesoramos en algúns lugares e seguimos tendo esas mesmas dúbidas e preocúpanos sobre todo o da validez dos acordos tomados. Bueno, moito máis xa non lle podo dicir. O consenso haino, se se quere chegar a él. En segundo lugar, bueno, pois nós tamén nos asesoramos e convocouse desta maneira. O consenso, perdón, o consenso debería de habelo antes de ser convocado, no caso que se quixera, podía haber consenso, pero para ser ordinario nos non o vemos así. Bueno, eu reitero os termos nos que falei co portavoz aquí presente do seu grupo, pero bueno, non vou a entrar máis en detalle porque bueno, está contestada a pregunta. Teñen vostedes máis preguntas ou non? Rogos? Sí. Por favor. No pleno ordinario do pasado mes de abril, o noso grupo fixolle un rogo ao Goberno Municipal, que, por certo, non foi moi ben acollido por vostedes, no que lle pedíamos máis rigor á hora de facer o relato da súa xestión no senso de que non contarán as cousas a medias, desfigurando así a realidade ao seu favor. A día de hoxe vemos que ese rogo suxerencia nin foi ben acollido, nin siquiera contemplado por vostedes. Así as cousas, vémonos na obriga de, neste turno de rogos ao Goberno, facerlle unha petición similar, a ver se desta vez son vostedes quen de tela en conta. O pleno ordinario correspondente ao mes de agosto tiña que celebrarse o pasado xoves, pero iso non sucedeu porque, según as explicacións que nos deu o Goberno Municipal, esqueceronse de facer a convocatoria en tempo e forma. Nos entendemos que pode haber fallos, que unha persona pode esquecerse de calquer cousa, e non se trata deso. Trátase de que son vostedes 7 concelleiros e que dende o luns que tiña que estar convocado o pleno ordinario ata o mércores, ningún de vostedes se percatou de que esa convocatoria non se fixera. A pesar da frecuencia con que desgraciadamente sucede, nós non nos damos acostumado a esta falta de rigor no tratamento dos asuntos municipais que tantas veces poñen vostedes en práctica. Prazos incumpridos, pagos demorados, convocatoria de plenos extraordinarios por falta de previsión de incluir eses asuntos nos plenos ordinarios, é dicir, moitas desas cousas. Por iso queremos facerlle o seguinte rogo.
dende a crítica constructiva e pensando sempre no bo funcionamento do Concello, rogámoslle a este goberno tripartito que sexan máis rigurosos á hora de xestionar os asuntos municipais, os do día a día, os considerados máis importantes, os que son menos, os que son urxentes, os que non o son tanto, en fin, todos eles. Pensamos que a orde e o rigor na xestión repercute sempre favorablemente no servizo que calquer gobernante dun concello lle debe aos seus veciños. Esperamos que teñan en conta, aínda que sexa pouquiño, polo menos estas palabras. Moitas gracias. Bueno, pois grazas entón tamén polo rogo. Creo que se non hai máis cuestións, pois rematou o pleno ordinario do mes de agosto, celebrado o 2 de setembro.